A asociación fundouse no ano 1991, con intención de dar cabida un poquinho ás inquietudes musicais da xente aficionada da zona. Que había bastante afición ao canto e con ese motivo empezou a xuntarse a xente. Actualmente estamos, non sempre pode vir todo o mundo, demais, pero o número somos uns 27, 28 integrantes. O que facemos basicamente é canto coral a varias voces, temos repertorio dende cancións a unha voz ata cancións a 4 voces mixtas. O máis que chegamos facer é 4 voces mixtas máis solista, o sea, 5 voces, como moito. Tense feito algún tema composto polos propios integrantes da asociación, fai anos, os digo que actualmente non se están a facer, poderían recuperarse en calquera momento, pero, aparte deso, facemos tamén algunhas cancións do repertorio tradicional, como foliadas, que ás veces arranxamos para cantar a 2 ou 3 voces, despois, todo tipo de repertorio, dende autores máis clásicos, como poden ser algunhas pezas moi sinxelas de Händel ou de Mozart, ou tamén habaneras, repertorio popular de outras zonas de España, un pouquiño de todo. A calquera certamen coral que vayas, o 90% da xente integrante é xente maior. Xente maior, de 60, 70 e pico anos. Nos temos aquí un tenor xa con 83 ou 84 anos, creo recordar, que ten xa. Entón, é complexo. O futuro, dende ese punto de vista, é un pouco complexo, porque a xente nova realmente non está a participar. Captar a xente adolescente, ou mellor, ou de 20 anos, de 20 e pico anos, para que veñan a traballar con xente de 60, de 70, non? Hai un pequeno choque xeracional aí que, claro, dar ese paso, vou a ir a ensayar unha vez a semana, 2 veces a semana con esta xente que é tan diferente a min, non? Por decirlo así, supoño que iso é un paso difícil de dar, non? A corto plazo aínda temos un certo recorrido, pero a medio e largo plazo é un futuro difícil. Se non conseguimos integrar de alguna maneira a xente máis xoven, o futuro, a verdade é que o hai que decir, o futuro terá que ser desaparecer. No que a nós se refire, colaboramos asiduamente coa Universidade Popular de Corcubión, algún dos grupos integrantes da Universidade Popular, concretamente coas pandereteiras, coas rinchonas, sempre que facemos os certámenes corais aquí en setembro e o de Pansoliñas en decembro, normalmente sempre veñen a actuar con nós, de invitadas, e normalmente nos últimos 2, 3 anos tamén o Concello promove un pouco as actuacións conxuntas, e case sempre por as datas de Nadal, o ben antes do ano vello ou para ano novo, promove unha actuación conxunta de todas as asociacións.